Santiago recibirá os días 3 e 4 de novembro a un milleiro de músicos pertencentes a 16 bandas populares que participarán na 12ª edición do Certame Galego adicado a estas agrupacións. A cita terá lugar no Auditorio de Galicia e contará con novidades. A tan ansiada categoría de sección infantil e sección juvenil, o ano pasado fixose un experimento que era que participasen esas bandas. Este ano xa finalmente teñen unha sección propia para competir entre iguais. Entón, o que se, gracias á banda de Meaño e Celanova, competirás en sección, en este caso, infantil. En sección juvenil estarán a Juvenil de Rubiós e a de Xinzo de Limia. Outra das novidades é a presenza, por primeira vez, dunha banda de fora de Galicia, concretamente de Portugal. O conselleiro Román Rodríguez quixo destacar a importancia deste tipo de certames en prol da cultura. E son un referente cultural de moitísimas localidades, de varios desempeñando un papel fundamental. Eu xa non só diría a nivel cultural, que por suposto, senón tamén a nivel social, nas vosas localidades como escolas formativas, como lugar de encontro, como puntos de convivencia para favorecer todo o que ten que ver coa aprendizaxe musical e todo o que ten que ver coa promoción da cultura. O acto de presentación acudiron varios representantes das bandas que participarán no certame.